Aquí comeza Afiando a Agulla. Tienes que facer así. Boas noites, señoras e señores, son as 10:05 da noite aquí no Afiando a Agulla, xa é luns, despois dese 25 de xullo, Día Nacional de Galicia, segundo recolle o Estatuto de 1981. Millares de galegos e de galegas, como nunca se vira antes, manifestáronse e movilizáronse en Santiago de Compostela baixo a lexenda de A Nación Galega. Sara, contanos en que vai consistir o programa de hoxe. O programa de hoxe vai consistir nese resumo, con declaracións, con imaxes de como foi esa xornada do 25 de xullo, do Día de Galicia. Falaremos tamén do manifesto que saiu hoxe da mocidade pola unidade de caras xerais e tamén, xa por último, falaremos desa manifestación dos familiares das víctimas do accidente do tren de Angrois, do que se veñen cumplindo agora 2 anos. Gracias, Sara. Pois para comentar o analizado está con nós Millán Fernández. Boas noites, Millán. Boas noites a todos. Xosé Mexuto, boas noites. Boas noites, Aurelio. Aitor Bouza. Boa noite. E Alfredo Puentes, perdón. Boas noites, Alfred Bridges Puentes de Madison. Alfred Bridges en Twitter. Bueno, hoxe estou coa voz un pouquiño xa casi recuperada, pero bueno, 24 e 25 deixoume algo tocado. Vamos ir con Sara Torreiro para que nos dea información do que aconteceu en Compostela. Sara. Os actores políticos e sociais reivindicaron o Día Grande de Galicia. O Partido Socialista, coa súa habitual ofrenda a Castelao en Rianxo, na que Besteiro reclamou a necesidade dun galeguismo útil. O PP, por terceiro ano consecutivo, non fixo actos institucionais e só acudiu aos relixiosos. Porén, o acto máis multitudinario foi a manifestación unitaria polo Día Nacional de Galicia, que cumpriu e mesmo superou as expectativas. Milleiros de persoas ateicaron as rúas de Compostela nunha marcha por ese 25 de xullo, non convocada por partidos por primeira vez en moitos anos. De base cidadá, pero apoiada por numerosas formacións políticas, a movilización superou amplamente en número a suma das diferentes convocatorias que se levaban a cabo polo Día da Patria en Compostela nos últimos anos. E tivo como música de fondo a confluencia das forzas nacionalistas, galeguistas e rupturistas nunha única candidatura de cara ás vindeiras eleccións xerais. Desde a organización manifestaron que o número de participantes se moveu entre os 25.000 e os 30.000. No manifesto, lido na Quintana, reivindicouse que patria e nación é defender todo o que é público contra as privatizacións que son puro espolio do que é de todos. A lectura rematou co poema Pola Unión, de Curros Enríquez. Na unión dos vós galegos está da patria o porvir. Acabou o discurso que volveu deixar claro as alusións á unidade e á confluencia antes da interpretación masiva do himno galego. Apoiada con máis ou menos énfase por todas as organizacións políticas nacionalistas, galeguistas e por Esquerda Unida, na marcha puidose ver o voceiro nacional do Bloque Nacionalista Galego, Xavier Vence, o líder de Anova, Xosé Manuel Beiras, a coordinadora nacional de Esquerda Unida, Yolanda Díaz, ou o secretario xeral de Compromiso por Galicia, Xoan Bascuas, así como a dirixentes de Cerna. Tamén acudiron á marcha o secretario nacional da CIGA, Suso Seixo, ou o líder de Comisións Obreiras Galicia, Sánchez Aguión, entre outras persoas. Todas as voces coincidiron en que a manifestación supón xa un cambio e o primeiro paso cara á unión política nunha candidatura de confluencia galega que xunte o nacionalismo e o galeguismo e a forzas rupturistas. Ante a multitudinaria manifestación xa houbo reaccións e o Bloque chama a iniciar xa o diálogo para conformar unha candidatura galega de unidade recollendo o mandato expresado pola cidadanía o 25 de xullo. Así o asegurou o seu voceiro nacional, Xavier Vence, que cree que a marcha foi un clamor chamando a unidade das forzas nacionalistas e das forzas galegas para poder defender mellor este país e considerou que a división debilita e encamiña a insignificancia, mentres que a unión multiplica a forza. Antes de abrir a mesa de debate, imos cun vídeo resumo da xornada do 25 na Quintana. Aquí está a ciudadanía, están as persoas que queren estar.
E están tamén, hai que dicilo, tamén as organizacións que todo o ano defenden as causas sociais do noso país e as causas nacionais. Hoxe é un día de grande alegría porque temos unha manifestación unitaria de todo o nacionalismo, de todos aqueles que queremos que Galiza teña futuro, de que a xente nova teña futuro na terra, daqueles que aspiramos a que Galicia teña ferramentas para gobernarse por si propia e para que poidamos ter a dignidade como pobo que moitos nacionalistas aspiramos ao longo de moitos anos, de moitas décadas. Esta manifestación hai un cambio histórico porque o feito de que o chamamento para esta manifestación, para este acto central do Día da Patria, fose feito por un grupo de persoas promotores, non en nome de ningún partido, sino da sociedade civil, pois, efectivamente, congruente co que nós, dende logo, queríamos que convertir o Día da Patria no Día do Pobo Galego e non só no Día das Forzas Políticas Nacionalistas Galegas. Que opinas deste 25 de xullo en concreto? Non li moito sobre el, pero sábeme pouco. Falan de Galiza, dunha nación. O pobo somos que estamos abaixo a esquerda. E que hai xente que non está abaixo a esquerda e está camiñando con nós. Este día tamén están os ecos das voces dos que viviron antes e nos lembran quen somos. Escoitades as voces que din Galicia arrastrando até aquí unha existencia oprobiosa convertida nunha verdadeira colonia da corte. Son voces nosas, voces de rebeldía fronte á opresión e ao espolio. Que hai un millón de carmillas navegando por ruas, avanzando as cebras do paso de peóns. E como recuperaron as nacionalistas galegas dende o ano 1968, o tempo continuamos a labor de construir e erguer a nación. A patria erguese no territorio da intimidade, na nación do sentimento colectivo. Así pensaba o Manuel María. Pois esas eran as imaxes máis destacadas que nos deixaba este 25 de xullo e por poñer tamén as mensaxes políticas enriba da mesa, Feijóo destacaba a España das autonomías, o Partido Socialista de Galicia nese acto de Rianxo apostaba por un Estado federal e o nacionalismo semella que con esta manifestación alenta a unidade. Unha primeira valoración do que supuxo este 25 de xullo, Mexuto. Foi un enorme éxito social, non? E a verdad que me parece extraordinario o de Feijóo en a Igrexa, ¿no? Es decir, como indo ao século, en fin, ao medievo, ¿no? Es decir, ese contraste me parece extraordinario. Sí, a verdade é que comparto plenamente ese contraste, non? Esa dereita conservadora e rancia que volve ás súas orixes e que, por outra parte, a sociedade que evolúe, que tamén se une nunha mesma causa, que quizáis aquí en Santiago nesta manifestación unitaria foi máis recompoñer, como dicíamos xa hai unha semana, recompoñer ese nacionalismo que estaba dividido nunha mesma
nunha mesma bandeira, nunha mesma faixa, e nós en Rianxo pois reivindicamos o que xa levamos reivindicando moitos meses, non? Que é ese Estado federal no que xa vivimos e convivimos e no que todos podemos estar integrados e integradas. Ben, foi un día, como tradicionalmente, de reivindicación e de autoafirmación nacional, de moita relevancia nun momento de gravidade social e política e tamén do esgotamento seguramente do que é o modelo autonómico do ano 78. E ben, foi un día de alegría, de ledicia, de reivindicación e ben, unha autoafirmación. Galicia existe, está en efervescencia social e, bueno, veremos o que pasa. Despois xa analizaremos polo miúdo. Alfredo. Sí, bueno, eu... máis ou mesmo seguro, pero quería destacar o tema de que parece que agora o Partido Popular fai todos os actos nas igrexas. Quero dicir, hai un acto nunha igrexa porque o día do apóstolo, que o apóstolo non era un pintor de bodegóns, era un apóstolo, quero dicir, un acto religioso. Bueno, pero o que se celebra é unha festividade religiosa. A min o que me chama a atención é esa especie de laicidade intermitente do señor Martiño Noriega que festexa o día do apóstolo, pero a parte civil do patrón. Eu non sei, como o alcalde Ferrol, cando decía que a parte civil da Semana Santa, eu non sei, é como a xente que fai primeiras comunións civis, non se entende moi ben a onde vai este tema. As bodas, sí. Estame falando que hai móviles encendidos, o meu ten que estar encendido, porque despois temos unha chamada con Pilar, pero pídovos que apaguedes, se podedes. Me xuto. A ver, o señor Feijóo rende culto a dous mitos, o mito de España, que, bueno, non sei a que ve esa apropiación por parte do españolismo desta data. Rende culto a ese mito, o mito de España, e logo rende culto a un mito que é Santiago, que é outro mito, é dicir, unha superstición en definitiva. Entón, bueno, a estas alturas ir ali a ver si, como delegado rexio, que é outro residuo feudal, a ver si endeleitamos non sei que situación económica, parece un pouco fora do tempo no que estamos, do século no que estamos. E logo, eso por un lado. Logo, por outra banda, eu creo que o 25 se viviu un feito histórico, que foi un éxito extraordinario de convocatoria, un feito histórico no sentido de que, efectivamente, por vez primeira en 30 anos, hai unha convocatoria cidadá, social, da unidade nacional, e hai unha resposta masiva que supera, eu creo que mínimo 5 ou 6.000 persoas máis que un Día da Patria Galega normal. O que non é cuantificável, ou que é cualitativo, por así dicirlo. Desde o punto de vista cuantitativo, pero desde o punto de vista cualitativo, claro, estamos ante unha chamada, digamos, a unidade nacional, non tanto ante unha convocatoria nacionalista, e isto sí que indica un cambio cualitativo que non é desprezável, e a partir de aí todas as derivadas das que seguramente falaremos. Cales son esas derivadas? Apunta algo? As derivadas electorais, evidentemente, as derivadas que están sobre a mesa inevitablemente, é dicir, eu creo que hai xa o dixemos en semanas anteriores, hai un recado clarísimo dun sector moi importante da sociedade cara a determinados referentes políticos que son os que se moven basicamente no campo do nacionalismo, pero non só, de, bueno, póñanse vostedes de acordo e ofrezan unha oferta de unidade, de unidade nacional galega. Eu creo que ese chamamento se fixo para convocar este 25, a resposta en algúns casos con algunhas dúbidas, en outros casos sin ninguna, produciu o resultado que produciu, pero, bueno, a Liga continúa, son 38 partidos e agora ven o tramo final... Por as redes sociais, esas resistencias mantéñense, nos sectores castiñas. Pero, que? Nos sectores castiñas mantéñense. Bueno, ben, pero eu creo que... Claro, pero eu creo que xa o dixen, creo que foi a semana pasada, decir, hai un chamado clarísimo e un recado que se alguén estaba un pouco na inopia, pois agora xa é imposible estar na inopia. É dicir, o recado clarísimo. A partir de aí, pois as forzas políticas son soberanas. Claro. E terán que actuar en función da súa soberanía. Bueno, mas isto supoño que se referirá a inopia na que estaba o bloque. Creo que agora xa se encalzou un pouco e que entendeu que o nacionalismo pode ser moito máis. Non vexo me xuto polo bloque, non sei. En que entendeu, digo.
refírome a que hai unha chamada, digamos, a unidade nacional, unha chamada, decir, e vamos a ver, eu creo que sí que é relevante, porque vamos a ver, si falamos de que hai cinco... Sacocha palabra, No, si decimos... No, pero no, que me alude directamente, claro, e despois si decimos que hai 5.000 ou 6.000 persoas máis das que habitualmente reunía o BNG, iso é o objetivo. Entón, é dicir, aquí hai unha forza política que nun xesto que eu creo que é de considerar, e, bueno, as siglas, se van a ser un problema para este tipo de historias, as siglas as podemos deixar a marxe eventualmente, non? Bueno, pero iso costoulle saber. Iso non significa estar na inopia, non? Porque eu creo que iso, basicamente, foi o que bueno, na inopia estaba porque Meiras cando se marchou tamén estaba reivindicando outro tipo de nacionalismo e polo tanto, bueno, pois na inopia estaban porque tardaron moito tempo en darse conta de que o mellor, bueno, pois traballar con Esquerda Unida, por exemplo, como se ve agora, o mellor non estaba tan mal e que hai outro tipo de nacionalismo e que ao mellor a sociedade se sinte máis identificada con ese nacionalismo que con outro. Pero bueno, que era unha reflexión, simplemente que era un matiz. Respecto a que o Partido Popular fai un acto nunha igrexa que xa hai noticia, non. Cando Louzán entra baixo o palio nas igrexas, pois claro, é noticia, home, é lógico, que volvemos ao medievo, non, xa moito antes, creo que nos dinosaurios. E que cando Cospedal tamén vai ben identificada para entrar nas igrexas, pois tamén é algo salientable. Pero o máis salientable non é que se fagan os actos nas igrexas, o máis salientable é que o Partido Popular leva 3 anos sen facer un acto reivindicando a patria galega. O máis salientable para min tamén é que Xuventudes Socialistas de Galicia fixéramos un manifesto no día da nosa terra e que a noticia fora que Xuventudes Socialistas reivindicara Galicia como nación. Foi titular, Por lo tanto, a ver, pois evidentemente, nos defendemos a nación e de un día para outro non cambiamos de opinión, levamos defendendo moito tempo. Pero bueno, que estas sexan as noticias, pois sorpréndeme que a día de hoxe, ou sexa, é que ao final, eu creo que o señor Feijóo que mostra é que ataca xa moitísimo máis a terra, ataca moito máis a Galicia, non só polas súas políticas que leva a cabo en contra da cidadanía, senón tamén que non se cree Galicia, nin nas súas costumes, nin na súa lingua, nin nada, non se cree nada. Por lo menos Fraga tiña que aparentalo e algo ia facendo, pero que Feijóo non ten ningún tipo de escrúpulos para atacar nin a lingua galega, nin aos galegos, nin as galegas, nin as súas costumes, nin tampouco o Día da Patria, porque deulle igual. E seguiremos así, Eu creo que, como aparte, o embaixador do Partido Popular en Galicia non é o presidente do Partido Popular en Galicia, pois esa é a gran diferencia, non? E por iso, bueno, pois eu creo que hai cousas que hai que valorar. Terceiro ano que non hai un acto institucional e civil por volta do Día Nacional de Galicia, non? Claro, pois iso me parece destacable e importante, porque o que decía, que Fraga polo menos aparentaba, porque viña de onde viña e tiña que aparentar, pero que Feijóo, como non ten que aparentar nada, directamente tira todo por terra, todo igual que o consenso que había co decreto que se chaman do plurilingüismo e todo isto que se inventaron, pero despois veñen un acto de hipócritas a asinar o que eles mesmos fixeron en contra do galego, pois... Vamos a dar brevemente a palabra a Millán que tiña aí, despois, como non, Alfredo, e sobre as actuacións do Partido Popular non quero entrar demasiado, nin sobre o caso de Compostela, Martiño Noriega e todo o que ten que ver ca laicidade, a confesionalidade do Estado e por que Martiño explicou perfectamente que escindía as dúas cousas. Eu creo que eu aí concordo, entonces non me quero meter tanto en como o Partido Popular actúa con este tema, non? O que sí quero volver un pouco sobre o tema da manifestación, que, bueno, sí que me parece moi a destacar que este novo formato inaugura un novo paradigma, por así decirlo, de concepción deste Día Nacional, que xa non é tanto un día de partido, como viña sendo, aínda que non era solo, pero estaba moi identificado, como falábamos outro día, por unha tradición que viña dos anos 80, da fundación do BNG, e todo o que aconteceu despois, pero que si eu non me apresuraría a sacar tan apresuradamente logo conclusións de cara ao proceso electoral, aos procesos electorales que van a vir. Eu desligarío e non creo que houbera especialmente unha mensaxe, o sea, de unidade, sí, de unidade popular, que está marcado como xa se... Unha data determinada, non? Sí, é unha data moi simbólica, é certo, pero, bueno... Unidade popular nunha data concreta. Bueno, había, evidentemente, bueno, pois... como xa dixen, un acto de autoafirmación nacional masivo e tal, pero
non creo que se deba facer lecturas precipitadas. De que esta foto vai levar a unha candidatura nas Xerais. Veremos, claro, non ten por que selo necesariamente así, porque, bueno, ou na óptica no que determinados sectores o están lendo. Bueno, vin artículos de Suso de Toro, vin a Vence, as declaracións de Vence xa hoxe, bueno, eu non sei se van ir por aí os tiros, eu sei o que pasou estos anos. O propio Beiras tamén, non? Sí, non, bueno, Beiras falou... Galicia emerxe como suxeito político. Sí, bueno, pero xa viña... Galicia existe como suxeito político, existía e manifestouse nos procesos electorales anteriores. Ahora, eses procesos son ampliables, evidentemente, sempre se falou de que son ampliables, pero está marcado a Constitución de Age, logo veu as europeas, a Gen Europa, logo veu os procesos e as candidaturas de Unidade Popular que siguen abertos e hai que enriquecelo, pero eu creo que o que non podemos é darlle a roda da historia hacia atrás porque eso sería reaccionario, non volver a que o eixe pivote ahora sobre o eixe exclusivamente nacionalista, sino que esa fenda que se abriu ou ese encontro mestizo debe enriquecerse, debe ampliarse e o gallá se amplíe con ambición de chegar ao poder. Desde logo que non quiso estar no 25 foi unha decisión propia, porque os promotores, aquí estivo Pilar, que non quiso estar ali. Pero por eso, que non nos precipitemos nas lecturas electorais hacia o futuro, vayamos vendo como repousa isto e vayamos vendo como van ir as conversas hacia o futuro. Alfredo, para ti esta foto, porque o debate que planteas a Millán non é cuestión calquera, non? Probablemente sea o xeito de debate nos próximos días. Para ti esta foto significa que se vai poñer en marcha ese proceso de unidade ou crees que... Eu creo que non, creo que aquí vemos unha situación mínimamente distinta de outros anos. Noutros anos o Bloque Nacionalista Galego patrimonializaba o acto a priori e agora o patrimonializa a posteriori. Non vai coas bandeiras, pero logo despois utiliza o acto para respaldar a súa propia estrategia política. Para dicir, este acto ven a demostrar que tedes todos que seguirnos na Marea Galega, etc. Pero, máis alá diso, é verdade que non compre tirar conclusións precipitadas nin da orientación, pero tampouco da repercusión. Hoxe estábamos falando, oín varias veces que era un éxito histórico sen precedentes, os 25.000 asistentes. Como eu non lembro nunca un 25 de xullo que non fora un éxito histórico sen precedentes por parte dos convocantes, quixen tirar un pouco da hemeroteca, entón collín diarios que creo que non son voceiros do BNG, El Correo Gallego 2007, unas 25.000 personas participaron en la manifestación convocada por el BNG para conmemorar esta jornada. La Voz de Galicia 2008, Quintana se dirigió de este modo a más de 25.000 personas según el BNG. La Voz de Galicia 2009, Vázquez se dirigió con estas palabras a 20.000 simpatizantes y militantes del BNG. 2010, tamén La Voz de Galicia, que tampouco Sin embargo, este ano, Alfredo, La Voz de Galicia non titulaba cos manifestantes, titulaba Vence Ibeiras, alienta la unidade del nacionalismo. E coa foto de Rajoy bañándose no Umia, Básicamente, eso foi o que vin. Pero bueno, podemos seguir así, teño todo, alrededor de 20.000 personas según cifras del BNG, El Mundo en 2011, quero dicir, isto é o habitual, se cadra 3.000 arriba, 3.000 abaixo. Isto é o habitual que levou o BNG que tamén era unha candidatura para ter unha voz propia no Congreso, a ter 2 diputados. É que é iso, é que estamos aquí facendo un wishful thinking por parte da esquerda nacionalista que creo que non se corresponde coa realidade. Bueno, vamos a ver, vamos ver unha pequena peza de vídeo, porque ademais das declaracións de Xavier Vence e de José Manuel Beiras que víamos no vídeo anterior, por ali estiveron outros líderes políticos como Rafael Cuíña e Xoán Bascuas. Para conmemorar o noso Día Nacional nun acto no que vai participar a cidadanía máis consciente e que reivindica efectivamente os nosos dereitos como país. E ademais, ao mesmo tempo, vivimos un momento onde efectivamente o desenvolvemento deste acto debe mover unha reflexión colectiva tanto da cidadanía como dos partidos políticos no tocante a que camiño queremos abrir de cara ás vindeiras eleccións xerais. Básicamente, eso é o que se pode desprender da movilización que hoxe se está a desenvolver aquí na capital do país. Tendes esperanza de que este sexa un primeiro paso para unha candidatura única do nacionalismo galego? Nós non identificamos de forma mecánica o que está a acontecer aquí o que pode acontecer nas xerais. Si decimos que é un motivo de reflexión. E a proposta de Compromiso por Galicia é a creación dunha plataforma de adscripción individual
na que persoas que están vinculadas a partidos e non podan participar co objetivo de que Galicia teña voz propia nas Cortes Xerais do Estado. Unha pequena día importante para o país, non? Pues sin dúbida, estamos aquí, un acto unitario, eu creo que exemplar e esperemos que isto sexa o berce de outras posibles cousas moi interesantes para este país. E outra reacción a ese 25 de xullo foi o dun manifesto da mocidade. Tempo de unión, mocidade pola unidade galega ás xerais é o título, co que se fixo viral un manifesto que apareceu hoxe nas redes sociais. En menos de 24 horas superaron xa o centenar de firmas. Relegada desde hai décadas a un segundo plano, a mocidade galega, consciente da crise de legitimidade dos principais poderes do sistema, exixe recuperar o lugar na vanguarda da acción política que lle foi arrebatado. Dun tempo a esta parte, enchemos as rúas, artellamos paros dos centros de ensino e facultades, nutrimos folgas e, en xeral, fomos a cabeza visible de diversas protestas. É o que di o manifesto. Din reclamar o total das forzas galegas de esquerdas de cara ás eleccións xerais o mesmo compromiso de unidade de acción que amosan diariamente noutros eidos de acción social. Sosteñen no manifesto que a democracia se construye a través dunha serie de pequenos pasos e que eles, a mocidade, queren dalos todos. Pois máis voces que se suman a esa vontade de unión, Mexuto. Sí, a ver, o que decía Briches, non, Alfredo? Claro, é absurdo entrar nunha guerra de cifras. Eu creo que é evidente que calquera que vise este 25, que vivise este e os anteriores, que este foi o maior 25 en décadas. Creo que eso é o objetivo, non? Falas con calquera persoa que os vivise e eso é así, non? E é normal... Temos que asumir que Benega nos leva mentindo anos con as cifras de participación do... É normal que eso sexa así porque non era unha convocatoria dunha forza política. Era unha convocatoria que este día trascendía o ámbito dunha forza política e, por tanto, eso ten maior arrastre. Eso é o objetivo. Entón, a cuestión é se esa chamada a unha... Non sei se convenciches, está aí con cara de... O seu papel é que non o convenza, non? Quero dicir, claro, dice, se esa chamada a unha convocatoria nacional para unha movilización concreta logo ten que resultar nunha candidatura electoral. Bueno, evidentemente, concordo con Vasco, o que decía tamén Millán, non hai por que facer un mecanicismo, non? Ben, pero dito eso, a min é que me resulta difícil establecer cales poden ser os elementos que leven a ser reticentes a esa posición. Eso sí que me resulta complicado de identificar, é dicir, que racionalidade pode levar a que non se apoie unha candidatura galega de unidade nacional. É dicir, que dé a satisfacción a ese clamor que se expresou o 25 e que sobarda con moito o ámbito do bloque. O ámbito do bloque, porque aí había... Eu entendo que Alfredo, para Alfredo a cuestión está clara, porque é perfectamente consciente, se non corríxeme Alfredo, que cantas máis candidaturas se presenten máis alá de Partido Socialista e Partido Popular, coas circunscripcións tan pequenas que temos en Galicia de cara ás eleccións xerais, as probabilidades de que aqueles que non foran PP e PSOE nun escenario con 4 ou 5 candidaturas pois tería que sacar moi bons resultados, ou o Partido Popular ou o PSOE, neste caso, non terían que sacar bons ou moi bons resultados para levar case todos os deputados. Mira, perdona, e logo... brevemente, por aquí, e logo que hai unha cousa que non, Millán, teño que dirixirme querido Millán, como representante da Nova, querido Millán, non veño representando a Nova, teño que dirixirme non estou autorizado para falar dos meus contertulios máis cercanos. Foche ti quen se expresou neses termos. Son militante, efectivamente. Claro, esta insistencia ou para petarse no concepto de unidade popular, como unha especie de enroque para non aceptar a terminoloxía unidade nacional, que, bueno, que ao final isto pode parecer un problema conceptual, pero o problema semántico, pero non o é, é unha cuestión política. Claro, unha cuestión política que pode ser de fondo, non? Entón, claro... Apunta, a ver. No,
Porque a terminoloxía unidade popular eu entendo que se pode empregar aquí, pero tamén se pode empregar en Valladolid ou se pode empregar en Salamanca, claro. Unidade nacional xa complicado que a esquerda a utilice en Valladolid ou en Salamanca, porque ali non hai unha cuestión nacional que sí que hai que resolver, e aquí, en cambio, sí. Nós temos un problema nacional. E se non aceptamos ese enfoque, pois entón, claro, podemos ter... Resolvémolo coa asunción de Galicia como suxeito político, polo tanto, asumamos que Galicia é un suxeito político, unha nación, unha realidade nacional, que a nosa candidatura ou a candidatura ao Congreso debera ir composta por xente procedente do nacionalismo e xente que non procede do nacionalismo, por partidos que sean nacionalistas e partidos que non. Bueno, Yolanda Díaz ali estaba, non? Yolanda Díaz estaba na negociación. Nada distinto ao que se está dicindo. Que digo é que non podemos facer aquí se está falando dunha o candidatura... mecanismo de que, vamos a ver, foi unha manifestación, foi un éxito, vale, ben, foi apoiada por moitos sectores do nacionalismo e por incluso xente que non é nacionalista. Pero non temos que facer lecturas políticas dunha manifestación, non nos vai condicionar as lecturas políticas desta manifestación que as lecturas políticas que hai que facer dos resultados electorais que xa houbo no pasado. É dicir, había moita xente en Santiago, pero tamén houbo moita xente que votou nas outras veces. É dicir, a fórmula para o éxito electoral eu creo que a marcan os procesos como Marea Atlántica e Compostela Aberta, por poñer tan só dous exemplos. Entón, por aí ten que ir a línea, é dicir, pivote sobre dous eixos, a cidadanía como motor e a democracia radical. Participación, métodos de participación abertos, donde individualmente a xente poida aportar un programa claro, e a asunción dos dereitos colectivos de Galicia. Pero indo concreto, que colectivo político faltaba nesa manifestación do 25 dos que poden sumar o cambio? E adiántome, Podemos. Podemos ten expresado, salvo que diga o contrario, Podemos ten dito claramente, Podemos guión, e vos detrás. É dicir, aquí, das forzas que non queren confluir, das que están chamadas a protagonizar o cambio, a única que di claramente, non, a miña sigla irrenunciable é Podemos. O resto de forzas, polo menos os seus líderes políticos, ali estaban, non? Podemos onte non estaba na manifestación, pero por a declaración que lle vin, animaban, por así dicilo, a que, como é un partido que donde hai sectores, por dicilo así, máis sensibles ao nacionalismo, e sectores que son... Pero no plano electoral eles tío non moi claro. Sí, ahora mesmo, según o decidido no referéndum, sí, pasa que eso tamén, como dixemos outro día, pode ser reversible. Pode haber un congreso... Ti crees que pode ser... Digo, é unha hipótese. Non estou dicindo que vai a ser, eu non son Pablo Iglesias para dicir o que vai ser. Eu que estou dicindo é que, por exemplo, EH Bildu está falando de un proceso constituinte español do que Euskadi, como suxeito político, quere participar e donde eles van favorecer, según un manifesto de intelectuales vascos, incluso a Asier Arraiz, que é o portavoz de Sorte de EH Bildu, ese proceso constituinte español tamén ten que considerar os procesos endóxenos nacionais, galego, vasco e catalán, procesos propios, pero que asumen que van ir tamén con, seguramente, tenden llamado a Podemos e a Irabachi, ou, non, como se chama? Irabachi, debe ser, unha forza de esquerda federalista, por decirlo así. O propio 24 pola mañán, Bildu, BNG e CUP asinaban a declaración de Bonaval e eu aí creo que foron moi explícitos. Creo que o país titulaba Romper cadenas con España. Sí, bueno, pero é compatible. É compatible. A ver, que esta vez desta banda moi encasquillados. Teño que abrir. Vamos a ver, ao final... Breve, me xunto que teño que abrir por aquí, senón... Pero ao final a política, que sempre... Vamos a ver, hai certa posibilidade de manexarse na abstracción en política, pero eso tamén ten un límite. E chega un momento en que hai que optar. Entón, non podes estar sendo un elemento gaseoso permanentemente. Entón, hai un momento en que hai que optar. Entón, o que non podemos é servir a dous señores a vez, vale? E entón, o Bloque este día... É unha visión demasiado maniquea da realidade. No, o Bloque este día asina a declaración de Bonaval coa CUP e con EH Bildu, e nese manifesto, outro manifesto, nesa declaración, se fala con absoluta claridade do principio de autoorganización como central a hora de construir unha nación, non? E, por tanto, claro, outra cuestión é que ti teñas, bueno, eu, que si en España se abre un proceso progresista, eu aplaudirei, se abre en España un proceso
progresista. Constituinte. Bueno, progresista, constituinte. Bueno, sí, vale. Si os españois deciden ben isto, pois estupendo para eles. Con 2 tercios no Congreso que queiran. Eu aplaudirei coas orellas e non teño nada máis que decir, non? Pero claro... Ti asumes que Galicia por sí mesmo ten a capacidade para romper xerar un proceso constituinte propio. É que eu teño que... A correlación de forzas actuais. Realmente crees iso? Se eu creo que Galiza por sí... Si realmente o crees, entón é que vivimos en mundos moi diferentes. Claro, pero vamos a ver, ti o que crees é que indo da mao dunha forza política que aspira exclusivamente a desplazar o PSOE... Indo da mao dos galegos que votan tamén a xente que non é nacionalista. Como a socialdemocracia oficial, indo do ganchete dunha forza política dese tipo, vandes a conseguir un proceso constituinte. Vamos ter que interrumpir porque unha das líderes de unha organización de ámbito estatal que estaba na manifestación é Yolanda Díez, lideresa de Esquerda Unida, que estaba na manifestación e dicía isto. Bueno, para Esquerda Unida o importante é que hoxe é o Día da Nación Galega, por lo tanto é o día de todos e de todas. Todos e todas, os federalistas, os independentistas, as persoas de ben deste país formamos parte deste día. Por tanto, o relevante é que hoxe dimos un paso cara adiante, sumando todas as forzas e, sobre todo, incluindo nun proceso de construción dun país que está en puro exterminio. Por tanto, para mudar a nosa realidade precisamos de todas as formacións políticas e insistimos o gallá, coalle e de aquí en adiante este diña gane todavía moita máis force e forme parte, insisto, do ADN deste país. Galegos e galegas de nación somos todos e todas e, sobre todo, insistimos nuns intres nos que estamos en auténtico exterminio. E que non somos federalistas, non? Por tanto, que sí que creemos e que está agotado o sistema das autonomías, cando falamos de que estamos diante dun proceso destituinte e que realmente houbo unha mudanza formal da Constitución española que realmente nos convoca e nos convirte nun protectorado que é o artigo 135.3 da Constitución. Realmente non temos máis que a liberdade de pagar unha débeda non contraída pola cidadanía, senón pola banca criminal que, insisto, hoxe estás ganando a xente, pero despois houbo mudanzas, digamos, oficiosas pola porta de atrás con moitísimas normas que de facto destruíron o pacto constitucional. Por tanto, o golpe á Constitución deron os poderes económicos. Nese golpe que lle deron foi sustancialmente o título octavo da Constitución española. Cando falamos da lei, da mudanza da lei de bases de réxime local, no que se lle retiran competencias ás administracións locais e se reforzan competencias ás deputacións, por exemplo, se está deturpando o pacto constitucional que teñamos acadado. Cando estamos aprobando, por exemplo, as leis que invaden competencias no caso de sanidade ou no caso de ensino o destino curricular, por exemplo, que nós no Parlamento de Galicia, como sabedes, pedimos unha cuestión de inconstitucionalidade, obviamente, e que de facto se está valeirando ese texto constitucional. Por tanto, dende logo, nós o que creemos é que tamén esa parte sustancial do pobo é configurar o noso Estado e nós nesa configuración do Estado defendemos o dereito de autodeterminación dos povos, queremos que Galicia decida libremente o que é e nese marxe do que Galicia libremente, dende logo Esquerda Unida pula por un pacto federalista, pero federalista de verdade, é dicir, non isto que algúns constitucionalistas empérranse en denominar como que estamos vivindo nun acordo federal cando eso é radicalmente falso. Esa é a nosa aposta, pero insisto, ten que ser o propio pobo misturado o que decida o que quere ser. Pois Yolanda Díaz, no comezo desa cabeceira da manifestación que defendía o dereito de autodeterminación para Galiza, creación dun Estado galego no contexto dun Estado federal. A ver, por esta banda, porque parte do debate que están tendo Mexuto e Millán, que é un debate que o nacionalismo galego está tendo nestes momentos, é importante aclarar, ou importante ter de partida, si credes vos que é factible un proceso constituinte no Estado español despois das eleccións de outubro. Bueno, novembro, perdón. Eu creo que despois desas eleccións vai haber un panorama político complexo e moi diferente, tanto como para poder chegar a ter unha maioría cualificada para poder abrir un proceso constituinte. Creo que vai a ser delicado porque o panorama que se plantexa, polo menos nas enquisas, pois é difícil, non? Para chegar a un acordo de todas as forzas políticas, incluído o Partido Popular, pois vai a ser moi difícil. E aparte, eu creo que non se vai a poder facer un proceso constituinte sen contar co Partido Popular, porque, que iramos ou non, é un partido fundamental, pero creo que o Partido Popular non vai nunca a ceder para chegar a ese punto, non?
que tamén creo que non sería Diego Gago outro día defendeu, non é? Sí, porque Diego Gago é moi fácil que veña que defender unha cousa e despois no Concello onde está de concelleiro defenda o contrario. Eso está ben. Pero o mellor é que cando teña que votar, vote o que ten que votar nos congresos do Partido Popular e nas posturas. Pero iso é como cando votan a lei do aborto. Din que apoian a lei do aborto, pero logo votan en contra. Bueno, pois o mesmo. Pero a mí sí que me gustaría, aparte de destacar o gracioso que é ter que escoitar a Yolanda Díaz agora con esta postura, porque o Gallá tivera dito isto hai 3 anos, cando non estaba con Ague no Parlamento de Galicia, porque claro, agora todos somos moi nacionalistas, defendemos a nazón, a Galicia, todo está moi ben. Pero bueno, nos acordamos agora, antes non. Pero a mí sí que me gustaría destacar que non se falou, porque comenzaron a debatir sobre o nacionalismo galego, entón, o manifesto dos mozos. Que son as dúas almas en disputa. Entendo. Pero sí que me gustaría pôr en riba da mesa a importancia dese manifesto, non? A importancia porque, ao final, a mocidade sempre é a vanguarda. Esa mocidade que tan castigada é polo Partido Popular, porque aparte sempre se lle di que a mocidade non participa en política, que están pouco máis os niños, esas categorías que sempre se despreza a mocidade. Xa hai 3 anos que a mocidade nacionalista se manifestou conxuntamente. O sea, que se seca un manifesto agora, igual Paz Galegas chega a candidatura unitaria. Quizáis, sí. Pero esa vanguarda que se tivo xa para tirar o muro de Berlín, o 15M partiu da mocidade, esa revolución política que existiu en España veu da man da mocidade, desa mocidade que quixo un cambio político en España, un cambio político en Galicia, e que apostou sempre por romper con este presente, pero tamén con ese pasado, con ese pasado político. Por lo tanto, poñer en valor este manifesto, e sobre todo, en base a todo estes ataques que está a sufrir, porque ao final, sí, nos acordamos moito de todos eses colectivos esquecidos, pero para min, dos máis esquecidos actualmente polas políticas que se levan a cabo é a mocidade, porque se valemos para emigrar, tamén valemos para gobernar aquí, e polo tanto, eu creo que é moi importante. Unha pregunta, Aitor, que tamén lle estendo aí a Alfredo, e pidovos sinceridade, que vos sería que ademais do PP e do PSOE enfrente, non, estuvera unha candidatura de Podemos, unha de Agora en Común, outra do Bloque ampliada? O dis de cara a mellores resultados para con 4 diputados e os restos de ON? No, eu creo que iso estaría ben para mostrar que realmente ao mellor esa unidade popular o que se plasma é que Podemos viña a ser a voz do pobo, pero ao final o voz do pobo é moi plural, tan plural como que ahora hai mareas, mañá haberá charcas, despois teremos pingas, e ao final esa división o que se xera é porque xustamente o Partido Socialista ten 130 anos de historia por algo, é dicir, nos custa moito tamén manter esa historia e defendela en moitos casos en algunhas posturas, pero moi orgullosos tamén de toda esa historia que o que conleva é esa unidade tamén no territorio de todo o Estado, que o que permite ter un proxecto de país, pero tamén sen esquecer que Galicia é unha nación. Alfredo. Sí, que Millán e Xunto está me pedindo a palabra, que queren volver a... Falando do tema do proceso constituinte, eu en principio concordo con que non é negativo en absoluto que se abra un proceso constituinte. Pero velo factível. Vexo complicado por un motivo fundamental. É verdade que vai haber resistencias no Partido Popular, que vai haber resistencias no Partido Socialista, que vai haber resistencias en moitos partidos, pero tamén eu vexo unha tendencia en as novas forzas que se denominan de unidade popular en ir a un proceso constituinte cun fin marcado. Quer dizer, cando ti vas a un proceso constituinte, vas a sabendas de que non sabes o que vai sair de aí, e que probablemente o que saia de aí non sexa do teu gusto, porque se é totalmente do teu gusto non é unha boa constitución. As boas constitucións non lle gustan a ninguén, porque teñen que estar repartidas, transaccionadas, etc. Claro, cando se fala dun proceso constituinte que para a derrota definitiva da dereita, eso non é un proceso constituinte, eso é excluir a unha parte moi importante da poboación do consenso fundamental. Pero logo por ir ao tema que falabas ti da unidade, da voz galega, de distintas candidaturas, pois poderían prexudicar ese... Bueno, nestas eleccións municipais houve 3 listas nacionalistas en Santiago de Compostela, Compostela Aberta, o Bloque Compromiso por Galicia, e houve mellores resultados que cando se presentaba o Bloque solo. Quer dizer, hai veces que hai unidades que non suman. Hai veces que hai unidades que restan. E creo que Compostela se reparten 20 tantos concelleiros, e na provincia de Ourense repartense 4 diputados. Creo que este é o factor que está nas estrategias agora mesmo dos partidos. Quer dizer, Podemos pensa que a unidade co Bloque, por exemplo, réstalle. E o Bloque pensa que a unidade con Podemos réstalle. Entón, todos estes movimentos estratégicos que estamos vendo alrededor da famosa lista de unidade é porque
nas órbitas nacionalistas e da esquerda hai certa sensación de que a unidade non é o mellor para os seus propios intereses electorais, xa non digamos para a nación galega. Por esta banda, a ver. Eu concordo con varias cosas das que di, curiosamente, hoxe, Alfredo, non, pero encanta a verisimilitude dun proceso constituinte. Eu creo que en tanto o bipartidismo baixe do 50%, podemos nos atopar con un escenario perfectamente plausible de que haxa a apertura dun proceso constituinte, de voto entre as dúas forzas do bipartidismo, non? Que sosteñen o réxime. Bueno, ainda con menos do 50% se pode sacar máis do 50%. Creo que eso sería, faceles baixar de aí sería o que desataría o comezo xa de un proceso, que é un proceso que se pode dilatar no tempo, hai que volver a convocar eleccións, etc. É un proceso xurídicamente, desde o plano constitucional, complexo. Eu creo que nese escenario a forza do PP é claramente inmobilista, está bunkerizada, incluso estaría por un proceso, xa o está, de feito, está constitucionalizando unha nova forma de entender como son as normas de convivencia, que é en base ao réxime neoliberal, en base á continuidade da monarquía, hereditaria, etc. Bueno, hai unha forza que é o Partido Socialista que é algo ambigua, hai sectores que son claramente reformistas e que estarían seguramente por a apertura dun proceso tendente incluso no plano territorial, o federalismo, etc. No plano social e económico, unha parte moi importante parece cómoda neste réxime neoliberal. Ciudadanos está por unha, eu creo que por unha reforma moi light, non? Eu creo que aí as forzas da unidade popular, con todos os matices, cos matices nacionais, cos matices dos suxeitos políticos, tanto catalán, vasco, galego, como España estricto sensu, pois serían as forzas de ruptura democrática, non? Ir hacia unha ruptura democrática, polo tanto, republicana. Iso é o que quererían. Eu creo que esa é a composición do escenario. Outra cousa é que despois aí vai haber moitos matices, e dentro dese sector da unidade popular, como xa vemos, non hai tanta unidade, porque hai moitas... Pero creo que pivotando sobre o dereito da autodeterminación... Eu insisto, as circunscripcións en Galicia de caras estatais son o que son. Claro, se non é unha lista única, a quen beneficia? Alianzas para sumar contra o bipartidismo, para precisamente favorecer... Pero se non temos esa lista única, quen se está beneficiando? Pois o bipartidismo. Claro. Claramente. Ahora, hai moito andado, pasou 2012, 2013, 2014, 2015... O que eu me refiro é que ese escenario non debe pivotar sobre a eixe exclusivamente nacionalista, como parece algúns sectores queren que volva atrás a roda da historia. Non. Está marcado a unidade popular. Si ti te refires, porque xa o dixeche varias veces a dar a volta a tal, de reconstitución do nacionalismo ao mundo feliz, Arcadia feliz, de preamio, que non era ninguna Arcadia feliz. Eu non recordo que fose unha Arcadia feliz, non? Pero creo que eso non está sobre a mesa. Esperemos. Creo que entonces vamos a ser, non nos movamos no idealismo, movámonos no materialismo. No materialismo hai unha proposta concreta e unha candidatura de unidade nacional. Unha candidatura de unidade nacional para presentando un partido que sería instrumental, é dicir, unha candidatura con personalidade xurídica propia, que haxa un grupo parlamentario nacional galego, nacional, non nacionalista. Nacional galego no Congreso. Un grupo parlamentario independente, soberano, non un grupo parlamentario como que tivo PSC catalán con un protocolo de relacións con outro grupo que é unha unidade superior. A Nova non o quere tampouco, precisamente por eso rexeita o de Podemos outra cosa. Logo, por outro lado, creo que ten dito algunha vez Rajoy que as únicas constitucións na historia que se recoñecía o dereito a autodeterminación era a de Etiopía, a de Xugoslavia e a de Unión Soviética. Efectivamente, na Unión Soviética existía o dereito a autodeterminación, pero era un dereito formal. Era un dereito formal porque non se podía exercer porque só existía o Partido Comunista da Unión Soviética. Ata que se desmembrou. Claro, había un partido único, vale? E as decisións no Partido Comunista da Unión Soviética se adoptaban no Políburo e no Comité Central, que estaba en Moscova. Vale. Breve, porque teño a Pilar aí no teléfono. No, ben, entón, as forzas políticas rupturistas, entre comillas, españolas, teñen o Comité Central en Madrid. Vale? Entón, os compañeros de Podemos Galiza, dito por eles, non poden decidir eles aquí se van nunha candidatura nacional galega.
teñen que pedir permiso a Madrid. Se Madrid lles di que non, eles non poden entrar na candidatura nacional. Será un problema en Podemos. Bueno, moi ben. E o mesmo se diga en Esquerda Unida, porque a Organización Galega de Esquerda Unida é unha organización que non é ni sequera como a que tiña Izquierda Unida en Madrid, que era un partido... Fecha argumento, que tiña Pilar. Bueno, en definitiva, é dicir, que a autodeterminación sin autoorganización non existe. É simplemente un dereito formal. Moi ben, podemos ter unha Constitución onde diga dereito de Constitución, dereito de autodeterminación, moi ben, pero hai posibilidades reais de materialización? No, como na Unión Soviética, non había esas posibilidades, vale? E entonces as forzas políticas españolas, o centro de decisión onde o teñen é en Madrid, e aquí teñen asambleas comarcais. Isto é o que teñen. Bueno, pois vou aproveitar agora sí para falar con Pilar Fernández, promotora desta movilización do 25 de xullo. Boas noites, Pilar. Moi boas noites. Que animados de todos, Pois sí, estamos aquí, o debate está animado, sobre todo en Millán e Mexuto. Voulle pedir aos compañeros que baixe un pouco o volumen aquí no plató, que te escoitamos pero que moi ben. Pois nada, como estás escoitando, o debate aquí está vivo por volta do significado do 25 de xullo. Que significa para ti, Pilar, o que vimos este 25 de xullo? Pois mira, unha mezcla de felicidade, de orgullo. Eu penso que medimos todos 20 centímetros máis, que temos as cabezas ben erguidas, que hai que felicitar a todas e cada unha das persoas que participamos nesta xornada que foi realmente histórica, conseguimos que fora histórica, e hai que agradecer a todas as organizacións sociais a unidade e o esforzo que fixeron, que me consta que a veces é moi difícil deixar enreiras atrás e focalizar o que é realmente importante. Entonces, para mí, esta xornada personalmente é un enriquecemento porque me tocou traballar, como lle pudo tocar a outra xente moi valiosa neste país, pero me tocou traballar con xente e coñecer a xente con unha sensibilidade, con unha capacidade de esforzo, con unha voluntariedade, con unha paixón impresionante. Estou moi agradecida por ter vivido esta experiencia e por ter compartido momentos intensísimos nestes 15 días que nos tocaron vivir. Non che vou pedir que fales en nome, evidentemente, de todos eses manifestantes que vimos en Santiago de Compostela, mas desde un punto de vista, se queres, persoal. Leva esta manifestación ineludiblemente ao debate da conformación dunha candidatura de unidade nacional, vamos dicer, para Xerais? Mira, se me permitides, porque parece que a cousa é un debate moi novedoso. Eu penso que na rúa o debate das candidaturas unitarias leva camiñando moitísimos anos. Na xente do común, na xente coa que tomo café, na xente que me encontro das escaleiras todos os días, a necesidade de unificar esforzos e de que a esquerda sempre estamos pelexando uns con outros cando temos máis cousas en común que diferencias, é unha obviedade, é unha cuestión de sentido común. Volvemos ao mesmo, temos o hábito, o mal hábito, moitas veces de facer unha crítica destructiva, sabes, de facernos moito dano. Eu entendo que temos que modificar eso e facernos crítica constructiva, abrir un pouco máis os oídos, escoitarnos uns aos outros e rectificar erros, que todos temos erros, ningún de nós ten a verdade absoluta. Entonces, temos que facer aí unha catarse, un traballo interior, un traballo de reflexión, pero sacar o mellor de nós, porque nós somos moi grandes. Este país ten unha capacidade de autoorganización, de esforzo, cando realmente é preciso. Somos como unha piña, cando as cousas se aforzado nunca máis está aí. Cando se nos poñen as cousas moi complicadas, os galegos e as galegas somos que de dar leccións. Entonces, para mí, o tema da unidade é unha cuestión de sentido común. Por eso eu me metín de cabeza, e estando de vacacións, me metín de cabeza e dixen, non, isto é o camiño, este é o camiño
correcto. Eu aposto por isto. Candidaturas é unha cuestión, eu penso, moi puntual, que aínda temos que esperar un tempiño, pero penso que a xente debería valoralo. Pero non só con unha visión electoralista, sino de construcción de país, con unha visión un pouco máis global, de non integrarnos e fortalecer e votar, non? Senón traballar conxuntamente para construir país. Evidentemente as eleccións son importantes, pero o facer unha base social forte, concienciada, é para mí moito máis esencial. E a cuestión é que lles pediría que, por favor, a todas as organizacións, a todas, absolutamente todas, que teñan unha visión de Galicia de nación, e que queren reivindicar os dereitos históricos, que queiramos fortalecer a imaxe de Galicia, non só no Estado, no mundo, e que fagan un super mega esforzo para integrarnos, e que nos integremos todos, e as persoas, a xente do común, tamén asumir esa responsabilidade, que é un pouco a chamada que nos facíamos. Pois penso que está moi concienciada, perdón, sí. Hai xente que está moi concienciada políticamente, moi preparada políticamente, pero no día a día hai moitísima xente que a súa preocupación é darle de comer os seus fillos, pagar as contas, e saben que a cousa non está ben e necesitan unha ilusión, necesitan uns obxectivos concretos, e esos obxectivos concretos e ese programa concreto, eu penso que o temos todos na mente. Pois aí queda a túa opinión, Pilar. Teríame gustado poder contar contigo xe na mesa, pero bueno, a produción... Sinto moitísima, que teño aquí familia. A produción ás veces vai así. A verdade é que sentí moitísimo non poder estar aí. Oxe... Pero bueno, xa sabes que estou de espírito e de ánimo, cando queirades, estamos a disposición. Oxe, o último luns desta tempada, seguro que o 31 de agosto, coa volta da tempada do Afiando, vamos, este debate ainda estará aí situado. Moitas gracias, Pilar, boa noite. Moitísimas gracias a vos. Boa noite, paso ben. Hasta logo. Bom, pois Pilar Fernández, unha das promotoras dese 25 de xullo, sei que vos quedan moitas cousas no tinteiro, sobre todo desta banda. Sobre todo desta banda, hai que recoñecelo. Pilar vive con enorme intensidade o proceso en Escocia e está repetindo esa mesma paixón aquí. Sí, claramente. Bueno, tempo a vera para seguir debatindo isto. Imos pasar ao segundo tema derradeiro do programa de hoxe, porque 24 de xullo xa é unha data, Sara, que marcada no calendario, esa curva de Angrois que cambiou a historia do 24 de xullo para sempre. Efectivamente, ao redor dun cento de víctimas e de familiares de víctimas do accidente que hai 2 anos acabou coa vida de 81 persoas en Angrois, concentráronse este venres pasado na praza do Obradoiro de Compostela. Estaban convocados pola plataforma de víctimas Salvia e exixiron verdade, xustiza e responsabilidades políticas, como se podía ver na súa faixa principal e en multitude de cartéis. Unha das súas principais reivindicacións é a creación dunha comisión de investigación no Parlamento, un órgano cuxa constitución foi proposta por forzas como o Bloque Nacionalista ou Esquerda Plural tamén, pero que conta coa oposición do Partido Popular e do Partido Socialista. Critican o estancamento do proceso xudicial cunha investigación que leva case un ano parada co cambio de xuíz. Exixen responsabilidades políticas criticando que o maquinista apareza como único responsable e subliñan que ningún responsable político dimitiu e para a humillación das víctimas din algúns foron mesmo premiados. En definitiva, a plataforma exixe verdade, transparencia e xustiza e destaca que o accidente podería ter sido evitado e que varias decisións do goberno anterior do Partido Socialista e do actual do Partido Popular comprometeron a seguridade dos viaxeiros e que intereses comerciais e políticos antepuxéronse á seguridade das persoas. A concentración foi acompañada pola presenza de numerosos representantes de forzas políticas e cargos institucionais, comezando polo alcalde de Santiago, Martiño Noriega, por Compostela Aberta,
que amosou o seu apoio ás vítimas e ás súas familias e criticou a actitude do Partido Popular e do Partido Socialista que están escapando das súas responsabilidades. Tamén estivo presente a viceportavoz de AGE e coordinadora da Esquerda Unida, Yolanda Díaz, e tamén o diputado de Alternativa Galega de Esquerda, Antón Sánchez. Polo Bloque Nacionalista participaron o portavoz parlamentario Francisco Jorquera, a deputada no Congreso Rosana Pérez e Ana Miranda, eurodeputada nesta legislatura. Tamén asistiu o secretario xeral de Podemos en Galicia, Breogán Riobó. Pois moitas gracias, Sara. Vou me con esta banda da mesa, Alfredo. Bueno, aí están as reivindicacións das vítimas que nos comentaba Sara. Bueno, eu creo que as reivindicacións das vítimas son perfectamente comprensibles, perfectamente entendibles por calquera persoa con un mínimo de sensibilidade. Eu entendo que ten que ser moi duro non atopar, efectivamente, neste procedimento judicial que hai unha delimitación da responsabilidade penal de máis responsables máis ao lado do maquinista do tren. Sen embargo, bueno, hai que lembrar como son os procesos penais, hai que lembrar que todos coñecemos incluso pola ficción que ás veces nun xuízo incluso... Bueno, a ficción ás veces despístano, non? Porque a ficción está moi centrada no sistema americano. Incluso collendo a unha persoa coa pistola fumeante é difícil se non chegas a probar exactamente todos os casos, facerlle pagar unha responsabilidade penal. Eu creo que o feito de que o maquinista sexa o único imputado por unha causa penal non significa en absoluto, ninguén debe tirar esa conclusión de que é o único responsable. É o único responsable para o que hai probas claras e suficientes para adxudicarlle persoalmente unha responsabilidade penal. Iso non quere dicir que non haxa decisións mal feitas, obras non correctamente, pero o mellor é complicado. E, de feito, a Audiencia Provincial así resolveu en 2 ocasións, pois dicir eso, que as persoas que estaban sentadas no Consello de Administración de Adif, que ali había dende sindicalistas e tal, que lles podes colgar a responsabilidade directa da toma de decisión concreta que pode causar ese accidente. Eran os sindicalistas os que... Estaba todo tipo de xente. Eran os que decidían os sindicalistas no Consello de Administración de Adif. Pero, quero dicir, estiveron imputados tamén. Bueno, es que os sindicalistas... No, a ver, eu creo que efectivamente, vamos a distinguir os ámbitos como sempre, ¿no? Dicir, o ámbito judicial, etc., do político. Entón, aquí, o problema é que non houve ninguna asunción de responsabilidades políticas relevantes. E isto é o que eu creo que converte a dor, digamos, das vítimas en máis lacerante, ¿no? Non houve apoio á petición de creación dunha comisión de investigación, ¿no? E iso, claro, digamos que nos permite extraer a conclusión de que tanto por parte do Partido Popular como por parte do Partido Socialista, con responsabilidades directas na xestión deste asunto en distintas etapas do Ministerio de Fomento, non queren que se deite luz sobre o que ali aconteceu. E o que ali aconteceu é, basicamente, parece ser, ou está bastante claro, que houve un erro humano, ¿no? Pero os erros humanos son inevitables, ¿no? Entón, a cuestión clave é se un erro humano neste momento, en 2014, pode desencadear unha traxedia desta envergadura. É dicir, se hai medios técnicos disponibles para evitar que un erro humano se traduza nunha traxedia desta envergadura. E, evidentemente, sí que existen eses medios técnicos. Eses medios técnicos non estaban postos sobre a mesa. E iso ten responsáveis. E iso é o que hai que delimitar políticamente. E logo a investigación judicial, tamén é certo que a investigación judicial non ten que ser obstruída. E aquí, tanto por parte do Adif, non se puxeron precisamente, non se achanzou o camiño da investigación judicial, todo o contrario, non? Se puxeron a trancos, etc. Incluso co relevo do xuiz que instruía o caso, non? Pero, bueno, aquí hai unha predeterminación política por parte do Estado español con unha estrategia moi parecida a que se instrumentou co tema do Prestige, de que o maquinista é o único culpable, como era Mangouras, etc. E a mesma estrategia. Aitor.
Bueno, eu creo que efectivamente hai que separar a parte política da parte xudicial e polo tanto tamén quizáis podemos separar a mediática porque ao final tamén ten moita relevancia o impacto mediático que ten este tipo de casos porque ao final a conformación da vontade ou da opinión popular basease un pouco nos titulares de prensa. E polo tanto, claro, dicir e afirmar que o Partido Socialista está en contra dunha comisión de investigación pois é falso. Mais que nada, Pilar Cancela, a semana pasada, cando se lle preguntou por este tema, inclusive a Televisión de Galicia, que é de todos, mentre ela reivindicaba a política forestal do Partido Popular, esqueceronse do tema fundamental e só sacaron este tema. Polo tanto, dixo claramente que si apostábamos por unha comisión de investigación cando rematara o xuizo. É dicir, que non se pode facer un xuizo paralelo no Parlamento de Galicia. E que, polo tanto, se hai que esclarecer calquera tipo de cousa, calquera tema que haxa que abordar, que haxa que investigar máis polo miúdo, pois que se faga. Pero primeiro hai que deixar rematar ese proceso xudicial, porque o que non se pode facer tampouco, porque mediáticamente sería moi malo e moi nocivo para o proceso xudicial, é facer ese xuizo paralelo. Polo tanto, iso de que o Partido Socialista e o Partido Popular están nese barco, non é certo. E aparte, eu sí que quero deixar claro unha cousa, algo que reivindicamos nos procesos de corrupción que tamén temos que reivindicar aquí. Inmediatez, axilidade no proceso para que a parte a dor das víctimas non se alongue no tempo, porque esa determinación xudicial, todo ese período que teñen que estar sufrindo, porque quizáis non repare o dano que culpen ao maquinista ou que culpen ao presidente da DIF ou que culpen, ese non é o problema. O problema é a segunda parte, vale, unha vez rematado o xuizo, unha vez determinadas as causas penais e civís e as responsabilidades que concorran en cada tema, haberá que pasar á parte política e tamén nun tema fundamental que creo que é o que realmente piden, non? Ainda que despois os partidos políticos se poñan detrás e que se intenten cos triunfalismos de que veñen a defender o povo e tal, me gustaría saber a ver que postura terían algúns, todos estes que agora se poñen detrás da pancarta, se algún dos deles tivera sido o que tomara decisións, porque despois a coherencia pérdese polo camiño, non? Pero xustamente neste caso creo que o que as vítimas piden é xustamente recoñecemento, é algo lóxico, decía Alfredo, que non vai a comprender esa dor, esa inexplicabilidade de por que pasou, por suposto. Pasan 2 anos e ainda non cobraron indemnización. Iso por suposto, por iso digo axilidade nun proceso que ao final é a parte xudicial a que ten que ser completamente sensata e coherente, algo que temos que cambiar, que falamos prácticamente todos os días diso, non? Desa tardanza xudicial que demora, é dicir, o xuizo... Que vai contra a propia xustiza. Claro, é dicir, o Prestige canto tardou, cantos anos tardou, canto tardou incluso o xuizo do 11M, é dicir, todos os procesos macro da xustiza española estamos no século XII a nivel xurídico, non? Nese aspecto. E, polo tanto, eu creo que, evidentemente, hai que afondar e intentar procurar que este tipo de cousas non pasen no futuro, non só na reparación do dano desas vítimas, que, por suposto, hai que de forma inmediata, senón tamén hai que precavir todos os mecanismos que, como comentaba Meixuto, evidentemente era previble. Eso non pode volver a ocorrer nunca. Pero non só neste tipo de cousas, porque agora sempre é o que dicimos, é dicir, ata que pasa algo non nos lamentamos. Pois eu creo que hai que intentar previr esas comisións de investigación, tamén hai que facelas antes, porque esas cousas xa se sabían. Por lo tanto, bueno, afondemos no tema, pero de forma sensata, e non me gusta que este tipo de cousas se politicen de non, é que un partido e que outro. Bueno, hai que ser sensatos, hai que manter a mesma posición e coherencia nos mesmos temas, porque despois, cando hai que investigar as caixas, outros votan tamén en contra. Bueno, en fin, cando tiveron postos de responsabilidade nos postos de administración. Millán. Bueno, aquí concordo máis ben ca lectura que fai Meixuto, é dicir... Así, Millán, así. Sin que sirva de precedente. Joder. No, aquí sí. Te quitas a ilusión, tío. Que haxa máis a precedentes. No, este é un tema demasiado serio, delicado e sensible como para frivolizar con ele. Ademais, bueno, creo que a lectura que fai Meixuto, evidentemente, cando falamos de bipartidismo, falamos disto, non? A parte dos matices que introduciu el, é dicir, a actitude do PSOE, Aitor, perdón, non me lembraba, foi un momento de lapsus, a actitude do PSOE e do PP está sendo bastante obstruccionista a este respecto e retardando a do Estado en xeral, mesmo fiscal, bueno, estáse casi posicionando como un abogado defensor, non, a veces. Non sei, é un tema demasiado delicado, foi moi traumático,
bueno, a min chama a atención como a oficialidade logo apresura a eses días rapidamente a patrimonializar o loito e como tarda tanto despois en axilizar os trámites para restituir o dano a xente. Eu non falaría tanto de instrumentalizar a dor das vítimas, como se trata de dicir por aí, de que certos partidos o fan, non, simplemente estar con quen ten unha reclamación lexítima e que é de xustiza, é dicir, necesitan que canto antes se diriman responsabilidades, se aclare todo o que pasou e hai seguramente haxa consecuencias políticas e parte deses responsables están non só, como dicía Sara, o sea, sin ningún tipo de consecuencias, sino que foron premiados. Eso é o que non pode ser. Vou ir co palabra con Alfredo, que me tiña aí 10 segundos. 15 segundos. É que hai que recordar que Santiago Ourense foi presentado como alta velocidade, Claro. Foi presentado con un acto propagandístico como AVE, cando o AVE ainda hoxe non está completo, non? Entonces, bueno, aquí houve un clarísimo acto de propaganda, non? Só iba a dicir unha cousa que tiña aquí anotada, que ven de dicir Aitor, a CRTVG de todos, temos aquí un mexuto que acaban de dar... Acaban de dar unha patada ao Consello, non sei se pensará o mismo. Formalmente, non. O sea, formalmente sí, claro, é unha empresa pública. A ver, Alfredo. Pero xa sabemos que a formalidade é... Se inhibe... Deron xa patada, e pouco presencia. Non me deron a patada, simplemente hai un acordo bipartidista. Cando era partido do Bloque Nacionalista Galego, porque era tripartito, non había tanto problema. No, pero aquí hai un acordo bipartidista. Claro, pero cando era tripartidista non había ningún problema. Bueno, o que se sumou foi o suficiente acordo, porque a ruptura do BNG conlevou a que ao final non haxa máis acordo. Pero, Aitor, cando falas tamén había acordo na mesa. Falas ti de acordo tripartidista, eran as tres forzas políticas que estaban no Parlamento. Claro, por iso. Pero cando criticamos o bipartidismo porque era malísimo, pois o tripartidismo tamén sería malo, non? Porque o BNG nunca renunciaba aos seus postos, nin no Consello da CRTVG, nin na mesa, nin na designación autonómica do senador. Era un acordo das tres forzas políticas con presencia no Parlamento. Claro, pero que agora non se pode chegar a acordo. E agora se chegou a acordo. Porque hai máis, incluso o grupo mixto, porque se dividiu o BNG e se subdividiu despois o que é partido do BNG. E, polo tanto, non hai acordo porque o tripartidismo, que daquela non era malo, agora é bipartidismo malo porque non estades representados as forzas. O grupo parlamentario do BNG se constituiu con 7 diputados e hoxe ten 7 diputados. Xa, pero dixen os que se dividiran do BNG. Non foi o bloque. A subdivisión das subdivisións. As esporas non saíron. Bueno, non quería abrir eu este debate. Volvemos ao tema da Angrois, Alfredo. Sobre ese debate que Sí, pois sí, cobric. Reduciuse o Consello de Administración da CRTVG a 6 membros, se teñen que estar todos os grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia, xa serían 5, quero dicir, xa non se podería facer unha correlación de forzas. Un problema de política, non un problema de número. O BNG creo que votou a favor da reforma da O BNG non votou esa lei. É unha lei bipartidista. Bueno, sí, bipartidista, pero participou e aparte apoiou en comisión todas as reformas que se estaban facendo. O que pasa que despois non lle conviña. Non, en comisión votou todas as reformas. O que pasa que cando chegou a pleno se abstivo porque non lle conviñen despois a reforma que hai a ver porque se viña perxudicado. Punto. Non é así. Sí, é así. Eu vivín perfectamente a reforma. E non votou a lei non pola minimización ou pola reducción no número dos membros do Consello de Administración. Votou non a lei porque a lei converte a CRTVG nunha corporación mercantil e cando convertes unha empresa nunha sociedade mercantil, pero a realidade é a realidade. Tamén na mesa antes votaban a favor porque estaban ali. O que estás poñendo é a primeira... E o senador tamén. O que estás poñendo é a primeira pedra para a privatización directa ou indirecta que o que se vai a facer da televisión pública. E por eso o Bloque non apoiou... Non, eses son os argumentos base. Algún día debateremos sobre a CRTVG. Vamos co da Angrois, que xa estamos na parte final. Ben, eu, a respecto do que se está a falar, o tema da comisión de investigación, eu penso que debe haber unha comisión de investigación, o que concordo con Aitor é que é difícil que este sexa o momento. Primeiro, por unha cuestión fundamental. Ti levarías ali a persoas a comparecer que ao mesmo tempo están sendo xuzgadas nun proceso penal e que non poden falar con liberdade porque ao mesmo tempo están sendo parte dun proceso penal e teñen que guardar certo tipo de silencios, quero dicir, non sería unha comisión operativa. Por outro lado, é verdade que das víctimas se dixo moitas veces, sobre todo nos actos de homenaxe e tal, que os políticos, que se alonxan un pouco deste tema, que este é un tema deles e que
Eu creo que abrir unha comisión de investigación neste momento eso serviría para dar protagonismo aos políticos e para facer unha caixa de resonancia de determinados partidos que evidentemente queren sacar rédito desto, que incluso é lexítimo. Denostouse que se fixera unha subcomisión de estudio do sistema ferroviario, sen embargo, eu creo que optouse polo menos efectista, pero polo máis efectivo. Quer dizer, é unha subcomisión na que se fixe un informe, que se oíron a preto de 40 expertos, tomáronse unha serie de determinacións, tivo un amplo grado de consenso, o mesmo Bloque Nacionalista Galego non votou en contra, estivose, a propia deputada Rosana Pérez dixo que compartía gran parte desas conclusións. Co cal eu creo que tampouco deberíamos transmitir a imaxe de que Angrois ou de que non se asumiu ningún tipo de responsabilidade nin se tomaron ningún tipo de medidas a raíz de Angrois. O sistema ferroviario español ten cambiado moito a raíz de Angrois. Creouse unha Axencia de Seguridade Ferroviaria, cambiouse o sistema de indemnizacións. Normal tamén. Efectivamente, aprobouse un novo reglamento de circulación, está en trámite unha nova lei. Quer dizer, tomáronse moita medida e creo que sería injusto decir que non houbo por parte do Estado unha asunción de que había cousas que cambiar e de que o feito do accidente demostraba que había cousas que cambiar. E creo que o tema de non abrir esa comisión parlamentaria, precisamente a luz disto, non implica que os responsables de non abrila non estean mentalizados de que hai que tomar medidas. O triste é que sempre estas cousas se fan a posteriori, non? Evidentemente, non me deixa de escandalizar algo que coñecía recentemente, que os médicos non paren de facer gardas de 24 horas. Algún día pasará algo e diremos que é unha barbaridade que a xente traballe 24 horas seguidas. Bueno, imos rebatando o programa de hoxe. O meu último programa da temporada, eu a Millán, bueno, xa nos coñecíamos, Mexuto tamén, Aitor, Alfredo non te coñecía, estou encantado de coñecerte, hai que dicilo, é un placer. E o resto, bueno, a Millán xa coñecía, o resto tamén. É un placer desde a distancia, incluso ás veces ideolóxica, pero un placer debatir con xente como a ti, que aporta fundamentos e lle prestixia o debate. Moitas gracias, é un placer coincidir cun moderador como ti, que precisamente respeta esa pluralidade e incluso a anima. Bueno, pois, eso pola banda do moderador, simplemente vos quería pedir unha opinión do que supuxo estes 22 programas de Afiando, volvemos o 31, así que simplemente unha opinión do que foi a primeira temporada. Non sei. Bueno, eu creo que o que comentaba valen as críticas tamén, respecto á mocidade, creo que se pon en valor justamente con este proxecto, non? Para min o impulso que destedes pareceme de poñer en riba da mesa e aparte de felicitarvos por todo o traballo que facedes cada día. Creo que pois sobran un pouco as críticas porque o vosso traballo diario é o que permite aparte que as mesas plurais, que creo que é algo que faltan moito, sobre todo nesas televisións que consideramos públicas, incluso nas privadas, pois que esa pluralidade que existe en Galicia, que existe na sociedade, que é plasmada pois cada día aquí gracias ao vosso traballo. Por lo tanto, eu non teño que facer máis que agradecervos que nos deixedes participar e tamén felicitarvos por todo este traballo. Ben queira. Eu faría dúas críticas. Primeiro, que non sempre hai auga. E segundo, que non sempre mulleres. E a cuestión de xénero. Efectivamente, que ás veces se cae no todo pirolismo que hai que... Bueno, non me vou cortar, pero sí que teño responsabilidade. Pero sí que teño responsabilidade de que haxa mulleres na mesa. Fora desas críticas, creo que, bueno, é unha xanela máis, no, que potencia o pluralismo real que hai na sociedade e logo que creo que sí que permite que haxa outro ollar crítico e alternativo, no? Que nos medios de comunicación, digamos, os mainstream, pues non é tan fácil, no? Creo que aí concordamos todos, o traballo que se está facendo, que estades facendo é moi bon, e, bueno, algúns dicen que estamos nunha terceira guerra mundial e que esta terceira guerra mundial é sobre todo mediática, non? E que, polo tanto, os fíos da comunicación e da información, non? Están de xeito oligárquico controlado por unha serie de actores que controlan os resortes dos grandes medios, dos más media, non? Eu creo que medios como este, cooperativos, desde abaixo, contrasistémicos, por decirlo así, son máis que necesarios para que unha sociedade democrática, avance, non? Democráticamente, e non se quede precisamente nese outro modelo de información. Alfredo, para pechar, tes o privilexio de pechar. Como soldado que ven aquí a Terceira Guerra Mundial da ideoloxía. Salvar al soldado gallo. Bueno, debo dicir que
dende logo agradezo moitísimo que haxe este proxecto. Eu xa non diría que hai determinadas oligarquías mediáticas que silencian certas voces. Creo que o que vimos con xente que a nivel estatal ten unhas opinións moi semellantes a Millán en determinados canais de televisión estatais non fai pensar que hai ese tipo de silenciamento. Pero sí que eu quero introducir outra dimensión, que é que nun estado descentralizado como que estamos, e como que eu penso que deberíamos estar ainda máis, cando hai dinámicas políticas distintas, ten que haber, non podemos estar vendo a tertulia de Ana Rosa Quintana. Claro. Temos que, ou podemos vela para falar da realidade a nivel estatal, pero temos que ter este tipo de tertulias no que falamos da realidade política galega, onde temos actores políticos diferenciados, onde temos votacións parlamentarias, etc. E temos que ter este tipo de instrumentos para que isto chegue a posto. Estos opinadores como a vos. Si pensa isto con só 22 programas, dentro de 50... Creo que a dereita española está moi equivocada na súa visión territorial do país. Magnífico. Bueno, pois xa temos tema para o 31. Bueno, e Sara Torreiro, que está ali enfrente, pois ahora xa non a podemos enfocar, pero vamos, que un placer, Sara, poder presentar contigo aquí cada luz, martes, mércoles e todos os días da semana. Despedímonos xa coa Afiando a Agulla número 22, volveremos mañán, por suposto, hasta o venres, será o último Afiando desta tempada, e despedimos o programa de hoxe coa romería cativa que tivo lugar o xoves pasado nas festas do Apóstolo, que continúan aquí en Santiago de Compostela hasta este próximo fin de semana. Deixámosvos con este reportaxe e animámosvos a que estexades aí na televisión mañán ás 10 menos cuarto, pedirvos disculpas aos que nos vedes xa por internet baixo demanda. Moi boa noite e ata mañá.